O venres rematou a Liga coa victoria de los Chavales e con 2 equipos facendo comunicados contra a Liga. Desde PH Noticias falamos coa Liga sobre este e outros temas. A organización da AELI confirmou nunha entrevista en PH Noticias que haberá segunda edición con novidades. Nela, ampliaránse as categorías para que todo o mundo poida desfrutar da liga, melloraranse os directos de Twitch. Contarase con árbitros federados. Tamén informaron de que se elevará a cuota de inscrición. Tamén falaron sobre os comunicados lanzados por 4K e Catania contra a liga. No comunicado de Catania criticouse a arbitraxe dun dos colexiados e, desde 4K, afirmaron que o árbitro favorecía aos seus amigos. Nun segundo comunicado, 4K acusou a Liga de ditadura e de non permitir aos equipos queixarse e facer comunicados. A AELI negou ditas acusacións na entrevista, afirmando que desde a Liga sempre promoveron que, os que tiveran queixas, as formalizaran e as presentaran. Segundo nos contaron, só recibiron queixas que non levan a nada e sen ningún fundamento. A Liga afirma que as queixas que se presentaron sobre a arbitraxe, foron presentadas mediante insultos e vaciles e, aínda así, revisaron as queixas cun árbitro federado, que lles comunicou que a arbitraxe dos partidos estaba ben realizada. Tamén incidiron en que os árbitros tiveron que soportar situación que non tiñan que ter soportado. Sobre os comunicados, informaron de que se poden facer, pero que teñen que ter unha lóxica e ir sempre desde o respecto. O que non se pode facer, comentan, é insultar a ninguén e menos, insultar repetidas veces á administración porque o teu equipo perdera e, engaden, na nosa competición queremos a xente competente que saiba gañar e perder, cousa que os deses equipos non o demostraron. Por iso, en vindeiras edicións non se vai dar aviso sobre estes temas.